Reclamaron aquí. No sé lo que está pasando. Teño gana de pelea. Xa podes ir escapando. Escapar será o último que se me ocorra facer. Ainda que sexa o meu tío, eu non pretendo perder. Pero si xa tes perdido por defender a asociación, eu digo alto e claro que non comparto a tua opinión. Eles traballan seguido para intentar mellorar e teñen plan de futuro, non teñen pensado parar. E que tanto traballaron, si nada aínda non se veu. Queren convencer a xente, pero a verdade cae de seu. Non hai tanto que empezaron, as melloras non van mal. Ademais, gracias a eles, en Santeles hai carnaval. Agora que sacas o tema, fale en nome dos paisanos. Que pasou con eses cartos que o outro ano se xuntaron? E a ti que máis che ten, se non vives en Santeles, participa por pasalo ben, que fagan o que queiran con eles. Si todos participamos e todos botamos la man, todos ganamos o dereito de saber onde carallo van. Algo terán xa na mente para invertilos da mellor maneira e non lle importará explicalo a todo aquel que así o queira. A xente aínda que o pense non se atreva a preguntalo. Reclamo ao meu superior que veña aquí a aclaralo. Preséntese meu superior nesta pequena batalla, que si seguimos con isto nunca solucionaremos nada.